Polo San Brais, hora e media máis. Ti sempre co teus... Claro, polo San Brais, hora e media máis, ademais se sai o sol, notase que os días van medrando e vaiase se nota, que ben ben. E ademais, atención, porque por diante temos unha semana ben tranquiliña, mirade por aí, porque mañá martes é verdade que ainda pode haber algunhas... O que nos vai chamar a atención, sobre todo, son as brétimas de mañá, Despois vanse levantando, quedan algunhas nubes polo norte, pode pollar, pero pouca cousa. Mércores, sol, un día bastante soleado. Xoves, tamén van volver as nubes, así que... Pero todo o rato, sen precipitación, Rocío. Comezamos a primeira semana enteira de febreiro. Mira que durou xaneiro, Durou. Non daba acabado. Durou 3 ou 4 meses para min. E veña, e non daba. Pois comezamos febreiro coa semana tranquiliña, menos mal, Porque, Pois menos mal, a verdade é que sí, porque xa levamos unhas semanas encadeando borrascas que, dende logo, xa tiñamos o corpo un pouco cortado, Unhas borrascas que deixaron moitas consecuencias, sobre todo no mar, porque xa sabedes que o temporal afectou moitísimo o mar. E nós hoxe queremos mirar precisamente cara aí e cara as bateas, que quedaron moitas estragadiñas. Claro, houbo moitos refachos de vento, tamén olas de gran tamaño, e moitas das bateas quedaron pois cos encadeados rotos, directamente estragadas, as madeiras viámolas aboiando aí no mar, tamén moitas delas amoreadas nos litorais, e todo isto hai que arranxalo. Xa hai moitas empresas que se están adicando pois a eses arranxos. E hoxe falamos con Manuel da empresa de Dragados Osmar, unha das que se están pois encargando de facelo, non? Dignos que teñen moitísimo chollo, e que non é un traballo nin sinxelo, nin que se vai a facer de maneira rápida, que isto vai durar o seu tempo, que polo menos ata o verán non van ter as bateas arranxadas. Isto que supón tamén pois unhas perdas moi grandes para os bateeiros, atentos, porque moitos deles xa perderon o 50% do seu mexillón grande. Estar unha batea estragada supón, atentos, perdas de máis de 100.000 euros, Ollo o dato. Manuel, son as 8:30 da mañá, agora mesmo estamos cruzando as augas da ría de Arousa para arranxar unha das bateas que estragou por completo o temporal. Isto é, dende a semana pasada, o pan de cada día, non? Sí, a verdad que temos moito chollo duns días para cá. Foron bastantes días seguidos e aí é cando se resisten un pouquiño os materiales e ao final pois vai fallando unha cadena, unha viga de amarre. Pois nós levamos unhas 4 rematadas, unha tarefa laboriosa que incluso este ano, non sei, pero outros anos temos chegado hasta agosto rematando reparacións do inverno. Temos aí o barco pequeno, noso, que o que nos axuda un pouquiño nas tarefas máis sinxelas, que está ahora aí amarrando unha das bateas que se estragou e truxémola pa aquí máis ao abrigo para poder tela máis a man e reparala canto antes. Esta rompeu a cadena e entón temos que localizar o morto de sujeción e volvela a reenganchar. Foi xusto cando íbamos a buscar unha que estaba nas pedras, pois topámonos con esta que xa tamén iba a deriva, entón collémola rápido e non sufreu moito daño, nada máis que a rotura da cadena. Esa que temos aí diante foi a máis mal parada, esa foi as pedras e a verdad que ten un destrozo bastante importante, porque en cada flotador, reparar cada flotador, o mellor xa lle costa sobre uns 3.000 euros. Noso, por exemplo, o que intentamos facer é tipo un triaxe, como fan os médicos, o sea, atacamos o que máis urgente é, xa temos todo eso asegurado, pois empezamos a recolocar, a cambiar vigas, a facer outro tipo de traballo que non é tan urgente, pero sí que é necesario. Estamos deixando un material que nos trouxeron, porque as fábricas tamén están a tope ahora mismo, e entonces compramos un poquinho de material de máis para o que poda ir surgindo, ter un pouco acopiado para traballar e non quedar desabastecidos. Arranxaron a batea, máis ou menos canto pode levar? Pois un día, e se un mellor daños na estrutura de madeira, pode levar hasta 2 ou 3 días. O mellor unha batea que se solte, que vai á playa, pode dar uns 100.000 euros tranquilamente. Xa non só perde a produción deste ano, perde deste ano máis a do ano seguinte, porque ten a cría montada po seguinte ano. A verdad que chollo nesta temporada sempre hai bastante, e despois alá no verán pois sempre baixa un pouquiño, porque xa recuperastes todas as reparacións do inverno e, bueno, xa te vas poñendo un pouquiño día e xa vas preparando o inverno seguinte, non?